Desde moi novo, coller as ondas do mar foi a miña paixón. Empecei a facer surf con 4 anos, a competir e a gañar competicións. Pero vivo na Estrada, un concello de interior a 40 minutos do mar. Parecería que non hai ningunha conexión entre o océano e a miña vila. Por eso, cando souben que no IES Antón Losada Dieguez, o Instituto de FP da Estrada, estaban a facer unha táboa de surf, quixen probala. O alumnado de carpintería do IES Antón Losada Dieguez fabricou un prototipo de táboa de surf modelo FISH aproveitando materiais de refugallo. A estrutura facilitóunola Camiño do Río, unha empresa do Grove. Deseñámola e fixémola na nosa máquina CNC. Despois, encolamos as pezas e montámola no taller. Fixemos unha estrutura auxiliar para facilitar o encolado da táboa. A quilla é tamén de madeira. A táboa está feita con tabuleiro de casca de arroz, a parte do gran que normalmente se desbota ou se queima. Nós amosamos así que se lle pode dar outro uso. Houbo que lixala e deixala perfectamente pulida. Tiña que levar esa táboa á praia e ver como se portaba. Esta é a táboa do surf do IES Antón Losada Dieguez, un dos proxectos que se fixeron neste curso, pero houbo moitos máis. Por que non te matriculas en carpintería e formas parte da innovación e da creación de novos produtos?